A Academia Galega de Seguridade Pública vende ampliar a súa oferta formativa ou acolleros o seu primeiro dos cursos previstos para a formación de suíces, fiscais e letrados da Administración da Justiza. Este primeiro curso misto Técnicas de Investigación e Afetación de Dereitos Fundamentais a súa regulación legal está dirigido por Fernando Quiroga, fiscal delegado da Fiscalía Antidroga de Galicia e conta coa participación de 10 suíces, 10 fiscais e 10 letrados. Durante este curso abórdanse contidos como a investigación penal e a afectación dos dereitos fundamentais, a xente encoberto, entregas viseadas ao catación e grabación de comunicacións orais, mediante a utilización de dispositivos electrónicos. Estas accións formativas mixtas son posibles grazas a unha solicitude da vicepresidencia da Xunta de Galicia ao Consello Xeral do Poder Judicial para ampliar a oferta formativa derivada do convenio de colaboración en materia de formación continuada de suíces e magistrados para o ano 2016. Ademais, no mes de suyo, Agas contactou co Ministerio de Justiza a través do Centro de Estudos Judiciais para asinar un convenio que se atopa en tramitación. Porén, o Centro de Estudos Judiciais permite xa, como proxecto piloto, que nestes cursos participen fiscais e letrados, posibilitando esta formación mista. Este convenio en tramitación tamén permitirá ampliar aos médicos forenses e aos abogados do Estado a formación na Academia.